O Día das Letras Galegas rendelle tributo este ano a un home do teatro que soñou con dirixir cine, Roberto Vidal Bolaño. Director, actor, escenógrafo, iluminador, guionista, pero sobre todo comprometido co país e coa lingua. A través da memoria dos que conviviron e traballaron con él e a través da análise da súa obra e da súa personalidade, debuxamos o perfil de quen está considerado o pai do teatro profesional. Teatro puro, é actor, é autor, é iluminador, é productor, é todo, non? No exercicio do seu traballo pagou un precio porque Roberto era objetivamente un creador e un individuo excepcional dentro do panorama da cultura e sobre todo do teatro. Era molesto porque era xusto e era molesto ademais porque sempre se puña do lado dos máis desfavorecidos, ¿no? Porque é difícil que alguén se atreva en momentos críticos dar un paso adiante e él lo daba. Claro, mas si as consecuencias ás veces foron as que foron e pasámolo moi mal. Os inicios teatrais de Vidal Bolaño están vinculados ás mostras de teatro Abrente de Rivadavia e o Grupo Antroido, compañía que fundou no 1974. Desa primeira época son as obras Laudamuco, Señor de Ningures e Bailadela da Morte Ditosa, que agora volven á escena cunha adaptación do Fillo de Vidal Bolaño, un texto que analiza as personaxes femininas na obra bolañesa. Bailadela das Mulleres Bolañesas vai de cinco textos, como di Xavier Estevez, o director, é como un menú degustación sobre o teatro de Roberto Vidal Bolaño. As súas obras estaban chas de actores e non había actrices, e as que había sempre facían de putas. Entón nos queríamos mirar se iso era así, e por qué, non? Ai, sen non era das súas preferidas. Descubrimos que se cadra a pouca presenza da muller como protagonista da acción das súas obras responde a unha virtude que tiña el de analista da sociedade, non? Entón, creo que as mulleres aínda hoxendía aínda non son todo protagonistas que poderían ser, sobre todo en determinados ámbitos, non? Un dos trazos da súa obra é un pouco dignificar estes personaxes que están fora da sociedade, non? E coas putas tamén o fai. Díxense que vai casar a filla do teu irmán Pepe. Admirador de Valle Inclán e, sobre todo, de Otero Pedrallo, Vidal Bolaño mantiva constante de escribir sobre a relación entre o poder e os máis desfavorecidos. Fixo da escritura teatral un medio de protesta. A xente de boa familia non anda por aí podendo coa primeira que xa de pernas. Porque o Teatro Antroido é unha compañía que profesionalmente puxamos a andar Roberto e Maiseu, que el creou dun xeito aficionado con Xaquín García Marcos no 74 e no 78 foi cando el Maiseu dixemos, bueno, pues a ver se podemos vivir disto. Quero dicir con isto que pasaron moitos anos, pero para situacións, para actualidade, parece que non pasou o tempo, porque hai situacións, é moi actual o teatro de Roberto, non? É máis actual que daquela, non? Vidal Bolaño, a mí gustame definilo como un dos primeiros indignados, non? Ele foi un precursor en moitas cousas, en moitas delas ainda estamos descubrindo hoxendía que era un precursor, non? Incluso, pois, denuncias como o sistema crediticio e hipotecario, que cando eles denunciaban non había ningún problema, non? E hoxendía xa todos sabemos o que está a pasar. Foi unha persoa incómoda, incluso para a profesión. E xa non digamos para o poder temporal de cada época e despois de cada seleccións. Da igual de que color fora, eh? Facía falta. Fai falta xente como Roberto no mundo. Belén Quintáns preside a Asociación Roberto Vidal Bolaño, que naceu a finais de 2012 para promover a figura e a obra do autor. Belén compartiu 14 anos da súa vida co dramaturgo santiagués. Con el fundou a compañía Teatro do Aquí en 1992, que agora resucita para pôr en escena a obra coa que Vidal Bolaño gañou os premios Max, o María Casares e o premio Eixo Atlántico. Quero dedicar deste premio
a miña filla Carmen, presente na sala, é unha das razóns máis poderosas que me quedan para seguir escribindo. As empresas teñen que modernizarse e teñen que reducir custos para poderen competir, e teñen que botarnos algúns para que outros poden seguir traballando. Isto é, alguén lle ten que tocar a lei de vida, non? Criaturas nos pareceu moi adecuado, moi de hoxe, moi ásil, moi asequible, asumible e moi presente aínda en todos nós. O máis sorprendente de isto era ver como hai 13 anos Roberto xa había vir o que en aquel momento se anunciaba que podía pasar, pero que agora forma parte da nosa vida sin ningunha dúbida. Unha das grandes potencias da súa literatura dramática é esa capacidade para armar personaxes que non teñen nada que ver cos lugares comuns, non teñen nada que ver cos arquetipos, son personaxes profundamente humanos, nos que nos acabamos recoñecendo todos, pero non só recoñecendo, sino confundíndonos con eles. Un serviciño, padre, pensareillos como novos. Para iso, ademais do teu traballo, faría falta un milagre, bon home. Aquí milagreamos e moito. Pois xo se terás que milagrear con outro. Os meus recursos non dan para tanto. Pois anda que os meus... ¡Limpa botas! ¡Limpa! Eu creo que algunhas das súas actitudes e non poucas das súas pezas de teatro van ter agora, no ano 2013 ou o ano que ven, no ano 2014, unha vixencia superior á que tiñan hai 20, 30 anos cando el se enfrontou teatralmente con aspectos negativos daquela sociedade. Morte! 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 As torres! Roberto desapareceu do panorama e bueno, parece que non había moito interés en que a compañía seguise. Feito hasta eso, foi así como unha premonición de Roberto, porque cando está malito, moi enfermo, e me decía, bueno, e agora que vai ser de ti e dos nenos e como vades facer? Tiña así unha obsesión como por escribir moito, por facer moitas cousas para que me quedaran a min. E eu lle decía, si eu sigo ca compañía, Roberto, un teatro aquí é ainda de darse o caso de que ti faltes, non? A compañía sigue aí, é unha das compañías de máis prestixio do país pese a todos estos atrancos e, bueno, xa nos buscaremos a vida, o sea, non te preocupes por eso, ti coídate que máis ti vas a seguir, non? E el tiña así un pouco esa obsesión porque me decía que non te van a deixar, estás de coña. Me decía, non te van a deixar. Rubén Ruibal, discípulo de Vidal Bolaño, dirixe a representación da Burla do Galo da Ola de Teatro Universitario da Coruña. A miña relación con Vidal Bolaño empezou sendo eu estudiante na Coruña, porque lle pedín permiso para facer un texto, Laudamuco, señor de Ningures. E impuña moito, non? Ese señor tan grande, con esa voz, e que para min, de alguna maneira, como aficionado ao teatro e como lector de teatro, son un deses bichos raros que leen teatro por afición, xa era un señor o que admiraba, non? Vamos, Birma, que a calumnia que cae, e non precisamente venial. Non me calumnia dicir o que todo mundo sabe. Creo que traballar con alguén como Roberto Vidal Bolaño, na que a xente lle pode parecer algo normal, non é algo normal. Ter a oportunidade de traballar durante 9 anos, creo que foron. Eu fixen, creo que foron 13 espectáculos con Roberto Vidal Bolaño en traballos distintos, como actor, como axudante de dirección, como axudante de producción, alguna vez. E entón, a marca é absoluta. Don Ramón María del Valle Inclán, no que eu firmemente creo. E é moi complicado encontrar outro autor que dea ese nivel, xa digo, non só teatral, que eso, insisto, está perdido, sino en literario, ¿no? Esa capacidade que tiña Roberto, e vou a outra cita súa, que tamén me encanta, esa capacidade que tiña Roberto para reinventarse, ¿no? E para escribir pezas absolutamente distintas, ¿no? Está por facer eso, un estudio moi serio de... Eh, da,
da escrita de Roberto con o seu valor literario, que está sin facer, pero tamén do exercicio da profesión teatral. O amplo e contundente corpus literario que nos deixa é dunha altura difícil de igualar, non? Non só na propia literatura galega, que hai probablemente poucos autores que estean nese nivel, senón na literatura dramática europea da última metade do século XX, probablemente, non? Eu tamén o poñería a altura de Shakespeare e a altura de Valle, non? Porque os seus textos permanecen. Porque vai á televisión a contarle a todo Dios o mal que lle van as cousas, porque non va a protestar para que ella se rexe, non, van a contarlas. Polemista e polémico, de forte personalidade, Vidal Bolaño foi unha figura controvertida. Tiña admiradores e detractores. As críticas á política cultural da Xunta a mediados dos 80 derivan, en palabras dos seus achegados, no veto político a Roberto Vidal Bolaño. Aparca o teatro e inicia aparéntese audiovisual. Acordaste de mí? Son Miguel Aguiar, o abogado de teu pai. Fai dobraxe, guioniza series de ficción e actúa en varias películas. Hai que explicarlle por que un home quere volver ao seu lugar para morrer. Non, señor, este xa non é o teu lugar, xa non é o lugar de ninguén. Comeu unha merda, a mesma merda na que ti deixaches tirados a todos os teus paisanos polas rúas. Aquí non ides pasar fame. Digo polo eu que son o alcalde. Queixo, chourizo, xamón, o que queirades. En 2001 participa na miniserie Un mundo de historias, que dirixe Antón Dobao. Dalles gracias ao teu pai. E dille que va comendo con elas, que se espera algo de ti, vai liar. Hola, Adrián. Hola, Rita. Como guionista, porque él tamén reivindicaba a súa capacidade para achegar o seu traballo como guionista a ese audiovisual que estaba empezando a nacer naquel momento. Din que nos povos mariñeiros hai casas de cores cálidas porque os homes do mar espallan riba delas as pinturas que reuniron a forza de aproveitar as sobrantes de ter pintado xa os seus barcos. Como actor, evidentemente, e como director, que él sempre quixo ser director, sempre decía, non? Foi un dos precursores da dobraxe en galego, é un terreo tremendamente interesante, onde houve moitísimas aportacións interesantes vinculadas directamente, ademais, coa Televisión de Galicia, e, polo tanto, tamén, Roberto Vidal Bolaño tamén participou na xénese e no espallamento do audiovisual galego. Coñecendo a Roberto e traballando ao seu lado, ten a sensación de que lle quedou por facer todo. Sí, pues, quedaríame por facer cine, que foi o que, como director, que foi o que originou toda esta historia, en realidad, e que foi o que nunca puiden facer.